Saben como se facía antigamente o aceite? Pois aquí teñen a mostra. É a primeira vez que o vexo. Vira os muiños os outros, os da auga, os dos ríos, pero de facer o pan, pero istes en concreto non. Os que se achegaron á mostra do aceite de Quiroga puideron ver en activo o antigo muiño de Vendillo dos poucos en España que aínda se conservan. O muiñeiro Manolo foi o encargado de transmitir esta tradición a que se adicou durante 40 anos. E xa recordo este muiño, xa dos tíos, dos abuelos, dos bisabuelos, do dueño. O sea que isto dicen que data cando os tempos dos romanos. Iso sí, coa axuda do asno Jorge que un ano máis puxo a funcionar a roda do molino tradicional, ou o que se coñece como almazara. Botabas aceituna aí nese como lle chaman, nese queixón, e o burro vai dando voltas e vai caendo a aceituna e vai triturando. Unha vez triturada a oliva, a masa esténdese sobre estos capazos. Neles bótase a auga quente e logo prénsase para obter o máximo ouro líquido. Gústame moito este tipo de cousas porque recordan-nos os nosos pasados e o que somos hoxe en día. Os nosos fillos que nunca viron isto, era moi necesario que seguir a tradición que teñemos antes. Presenciar este traballo artesanal é un dos principais atractivos da cita. Outro, as casetas dos produtores, onde é obrigada a parada para catar o prezado produto. Buenísimo, Un 10. A mí me gusta mucho la fuerte, la más oscura. Coñecer de onde procede a oliva. Isto é o que lle chaman a retrama. Logo despois abre. E levarse, como non, a delicatesen a casa. Sí, vamos a llevar aceite aquí. ¿Sí? Temos este de un cuarto e ya este da litro. A máis vendida a botella pequena, a clásica en forma de aceiteira. Cada ano que pasa notase, bueno, ven máis xente, de maravilla, de maravilla. Ademais, a colleita foi mellor que o ano anterior e a feira supón un forte impulso de campaña onde chegan a vender a metade da produción. É sobre 200 litros ou 150, depende como vai a feira. Porque aceite da nosa provincia luguesa pouco lle ten que envexar as máis valoradas. No, para nada, para nada. Es mejor que el de abajo. Así que o ouro quirogués brillou de novo en Vendillo facendo honores a súa estrea nesta 14 edición, a declaración de interese turístico. Iso sí, fixo, como sempre, na compaña de outros produtos de calidade da zona, como as cremas de castaña ou o viño.